O BNG de Ribeira levará ao pleno deste mes unha moción para establecer o martes de Entroido e o Día da Dorna como festivos locais con carácter permanente. Entendemos que os dous festivos locais que ten que designar o Concello teñen que ser aqueles que teñan un respaldo social máis amplo, pero tamén que teñan un impacto económico positivo tanto no comercio como na hostelería e restauración do noso Concello. En primeiro lugar, o 24 de xullo, Día da Dorna, é unha reivindicación histórica tanto da entidade como por parte de un amplo sector da sociedade ribeirense na que queren que o Día Grande da Festa da Dorna, esa festa que nos pon no mapa, que amplifica o nome de Ribeira máis alá das fronteiras do noso país, pois que sexa un día festivo para que os veciños e veciñas tamén poidan desfrutar, igual que as miles de persoas que nos visitan, do Día Grande desta festividade. En segundo lugar, queremos propoñer o martes de Entroido porque entendemos e sabemos que o sector da hostelería pois, precisa un impulso económico e social como é declarar un festivo nos meses de inverno. Despois do Nadal o consumo contraese e, por tanto, a hostelería necesita que se establezan medidas que permitan paliar a baixa do consumo neses meses de inverno. A marxe destas datas, os nacionalistas entenden a necesidade de consolidar tamén a celebración de Santa Uxía, trasladando as actividades festivas á segunda fin de semana de setembro, aínda que os actos relixiosos e institucionais se celebren o día 12. Evidentemente, tamén queremos reforzar as festas da patroa afianzándoas na segunda fin de semana de setembro, facendo que sexan unha festividade pois, de referencia comarcal. Evidentemente, os actos relixiosos marcaríaos a propia Igrexa Católica e entendo que se manterían o día 12, independentemente de cando cadrase. Pero dentro do Concello de Ribeira o que temos é que promover que os investimentos que facemos en orquestras, en actuacións, que se poidan desenvolver no momento en que máis veciños e veciñas poidan disfrutar deles. E iso é trasladándoas ao segundo fin de semana de setembro. Con esta proposta, o BNG busca acadar o consenso da corporación, apelando ao sentir maioritario do pobo con dous festivos que non só responden á identidade de Ribeira, senón que supoñen tamén un gran impulso económico coa atracción de miles de visitantes.